Boa noite a todas e a todos. É moi bonito divulgar e expandir o exemplar. Tamén aprender dos acertos. E tamén dos erros. Din que aprender é sobrevivir, pero a noso entender a sabiduría sácase de facer e non de predicar. Tamén, pois, ese facer debemos velo con ollos críticos, non destructores. Faltaría máis. E niso debemos dicir que a política non está para nos distraer con ocorrencias máis ou menos simpáticas. Por iso mesmo, a ollos críticos e non maledicentes, nun medio de comunicación escrito, o día 28 de Santo André, e non o 28 dos Inocentes, líase, entre outras cousas, que dous concelleiros do noso concello, en calidade de non adscritos, sen grupo, poderán estar en todas as comisións informativas, pero con medio voto cada un. E repito que así se podía ler nun xornal escrito. E repito tamén que era o día 28 do mes de Santo André e non o 28 dos Inocentes. Medio voto. Medio voto. Vaites, diría Castelao. Non poñemos en dúbida que iso pode estar regulado, legislado, pactado. E todo é máis, é moito máis, pero non son horas xa de que sexa doutra maneira, porque a golpe de medio voto, menuda barateza, ou non? Acaso a representación, a participación vai a medias, a metades? A unidade democrática deberá coller o 0,5 como referencia? Eu falo así do que pensamos debese ser, o que polo visto non é. Un electo polo pobo pode valer metade? Non debe existir esa cuantificación. En consoancia, no futuro, a participación e a representación a cargo electo nós entendemos que debese pensarse doutra maneira. Os cidadáns, os electores, non poden nin deben quedar pasivo a que un seu representante valia medio voto, polo que hai que cambiar o sistema desa valoración. Non todo vale. E alguén valer metade. Iso non é de recibo. Faise preciso un debate para superar estas situacións máis achegadas á anécdota que á norma. Hai que defender a razón. Non todas as normas van ao dereito, e aínda que non todo é posible, si podemos e debemos enriquecer a nosa presenza legitimada nas institucións sen operar a medias e si a unidades de enteireza e de dignidade. O partidismo non pode estar por riba da sorte colectiva e moi poucos consenten en verse reducidos a medio voto. Iso debe cambiarse. De primeiras, aceptar que a verdade ten que andar enteira, que a participación ten que ser toda, que o pensamento, sen ser único, si a ser enteiro, que o asunto non é estar a calquera prezo ou a calquera pacto. Pensamos que cada representante ha ser un voto enteiro, non se pode pasar por menos. Iso, ao noso ver, o de non haber medias nin metades, hai que presencialo no pobo, hai que defendelo e suar a camiseta. Parécenos que consentir outra cousa, como dobre ou metade, poñemos por caso, iso é unha irresponsabilidade. Así de simple. Boas noites.